Que a complexidade das relaciones de consumo na sociedade actual precisa unha tarefa constante de traballo e investigación para garantir a defensa das persoas consumidoras e que constitúe un dos principios reitores da política de protección recollida na normativa de consumo de Galicia e de xeito específico na Lei Galega 2/2012 de 28 de marzo de protección xeral das persoas consumidoras e usuarias que, como ben saben, acaba de publicarse no DOGA e entrará en vigor o vindeiro día 1 de maio. Esta normativa establece no seu artigo 50 que os órganos competentes en materia de consumo establecerán a colaboración coas entidades públicas e privadas autonómicas, estatais, comunitarias e internacionais, a hora de levar a cabo os diferentes plans e programas formativos e educativos en materia de consumo, para que sexan atendidos todos os colectivos tendo en conta as súas propias características. Estes plans, materializados a través da Escola Galega de Consumo, están dirixidos a toda a poboación galega na súa vertente de consumidores desde as idades máis temperás e ao longo de toda a vida, e desde a perspectiva do coñecemento e exercicio dos dereitos que como consumidores e consumidoras nos garante esta normativa. No pasado ano 2011, aínda que caracterizado por unha situación de crise e austeridade nos orzamentos, a Escola atendeu de unha forma directa a un total de 10.621 usuarios en distintos temas de consumo, entre os que hai que destacar o programa permanente ACAL, dirixido ao conxunto da cidadanía galega, baseado no exercicio dos dereitos dos consumidores, e do que foron beneficiarios máis de 2.000 alumnos e alumnas de infantil. Pero a programación da escola é moito máis amplia, atendendo aos intereses dos consumidores, como en programas máis específicos como foi o Belenus, sobre tarificación eléctrica, ou cursos de formación continua dirixidos a profesionais que abranguen formación específica en problemas de actualidade, como a seguridade dos produtos ou as participacións preferentes. A colaboración entre a Escola Galega de Consumo e a Fundación Preescolar na Casa remóntase a varios anos con actividades na provincia de Ourense, atendéndose nestas actividades no pasado ano a un total de 1.397 persoas entre alumnado e familias. Pero é de interese para o Instituto Galego de Consumo achegar a formación e información en materia de consumo ás familias do medio rural de toda Galicia, polo que afirman deste convenio permitirá a realización de actividades estructuradas dirixidas tanto aos pais e nais como aos máis pequenos, que son obxeto da actividade da Fundación Preescolar na Casa. Dentro das actividades que imos a realizar conxuntamente están as de formación de formadores, actividades directas coas familias nos ámbitos de consumo responsable e participación nos programas da televisión e radio a través dos que se divulga a Fundación e colaboración nas publicacións escritas. Estou convencida de que esta colaboración redundará nunha mellor información e formación das familias galegas e, en especial, no ámbito rural e, por tanto, na súa mellor protección como persoas consumidoras. E agora fíxolles, a presidenta da Fundación Preescolar na Casa, que ela nos explicará máis polo miúdo en que consiste este convenio o que veñen realizando coa súa experiencia dende hai máis de 20 anos. Bueno, bo día a todos e a todos. Estou moi a gusto nesta escola. Acabo de coñecela e así o recebimento foi moi bom. E entón acabo de ver moitas cousas. En primeiro lugar, as persoas moi interesadas no traballo que están a facer, que é fundamental para que algo funcione, tamén Preescolar na Casa. E en segundo lugar, agora mesmo, mientras falaba a presidenta, e xuntando coa información que nos daban de como traballaban cos pequenos, digo, anda, pois, que boa maneira de empezar coa lectura comprensiva. O sea, hoxe, un dos problemas graves que temos no noso país é que estamos a nos luz, é unha burrada, pero non é tanto, de si a distancia que nos separa en canto a preparación académica, cada ano nos exerce, temos unhas elevadísimos índices de fracaso escolar, que, según algúns, estamos chegando a tal universidade con xente que non sabe ler, entendendo por ler, comprender. Entón, hai serias dificultades, din algúns,
para poner en marcha, por exemplo, o Plan Bolonia, que leva moito máis ao tema de aprender a aprender e todo iso, non? Entón pensaba eu, agora, porque me acaban de mostrar, porque os nenos teñen que facer, que a verdade é que isto é unha verdadeira escola de aprendizaxe, pero non só de consumo. É que non se aprende a cousa sola, aillada, non? Entón ten que moito que ver tamén con esta aprendizaxe que desde preescolar na casa procuramos ter unha aprendizaxe comprensiva. Estamos entrando nun mundo completamente diferente e é moi necesario que estamos polo que sexa en contacto coa xente nova e coas familias, os adultos tamén, para que se vayan pillando o día, pero sobre todo coa xente nova, porque estamos indo a un mundo no que non sei, a maioría dos rapaces e rapazas que estamos empezando a escola van traballar en profesións que nós non temos nin idea do que vai ser. Por tanto, temos que preparar a xente para todo eso. En preescolar na casa sempre unha especial satisfacción a facer con a Edith Loroquén, traballando prácticamente desde o nacemento do programa. A ver, preescolar na casa nace no ano 77, no ano 82 chegamos xa a facer un programa na televisión, na Radio Nacional de España, na Coruña, e no ano 2006 empezamos o traballo en 03. A razón de ser de preescolar na casa foi evitar o grande retraso dos nenos de Galicia, que viña, en principio, dicíase que a falta dunha educación preescolar supoñía unha marxinación eficaz e unha discriminación definitiva, porque era moi difícil volver a recuperar todo ese tempo. Entón, para que os nenos do rural galego tuvesen algunha oportunidade de chegar á escola con certa preparación, pois esa é a razón de ser das orixes de preescolar na casa. Que pasa despois? Pois o que pasa é que el preescolar na casa vai medrando, e preescolar na casa vai descubrindo outras necesidades, preescolar na casa vai descubrindo no contacto precisamente cos nenos e cos suas familias da necesidade que hai de preparar as familias, de que tomen conciencia do que significa a educación dos seus nenos, tendo en conta que na cotidianeidade estás vendo que hai actitudes, comportamentos que non son máis axeitados para que un neno mede, para que un neno sea curioso, creativo, eso é o que decimos agora, non? Que para que casi aos 18 anos, da mesma maneira que te faz maior de edad, para acabar de cumprir os 18, pois xa pasa a ser un emprendedor, creativo, en fin, con iniciativa, bueno, pois todo eso non, pois non. Resulta que todo eso empeza cando un neno empeza a moverse, sencillamente empeza aí. Como empeza a atención, se aprende na escola, a atención aprendese coa atención que che empezan a prestar desde o berce, o sea que todo eso, vale, todo eso. E xa centrándome en concreto no tema da alimentación, isto no ano 86, cando eu facía o programa xa da Radio 03, pois me recordo con muitísimo cariño a xente que xa non vive, pero que foron defender, non todo o mundo estaba disposto, foron defender no programa de televisión de preescolar na casa a lactancia natural. Cambio, o que se estaba levando era, pois eso, incluso como distintivo de riqueza, o poder ir á farmacia a mercar o leite para os nenos. Aí estábamos, bueno, é unha loita que sabemos que continúa, e que continuará, pero quero dicir que tamén iso, o sea, o tema da alimentación, porque o tema da, por exemplo, da lactancia vai estritamente ligado a cuestión emotivo-afectiva, o sea, ten moitas connotacións, sí? E respetando, evidentemente, as decisións que a xente toma, que non pode ser de outra maneira, o que é conveniente, como se está facendo aquí, é que a xente teña información de todo, e despois, unha vez que está informada, e adquire o seu coñecemento, pois, evidentemente é libre para tomar decisións, pero a partir de... Ben, entón, estamos onde estamos, preescolar na casa está pasando un momento difícil, pero é moi difícil, pero non obstante estamos a finales do mes de abril, estamos a asinar un convenio, como estamos asinando as cousas que nós estamos seguros de que para non queremos continuar, de que non temos demasiados boletos, pero o sea, a fe, desde logo, que non nos falta, dicía ti, o Manxeo, que decía o noso Señor Jesucristo que se tuverades fe movería das montañas. Bueno, por nós, pola fe, que non nos quede. Recupero o discurso para decir que quero felicitar, me encantou ver este traballo que se vai a desenvolver, para felicitarnos polo traballo, para felicitarme en calidade de presidente da Fundación Preescolar na Casa e, por tanto, o programa Preescolar na Casa, pois poden contar con esta axuda, porque, evidentemente, cando
A ver, cando eu falaba na radio da adaptación natural, pois buscaba xente que me fora axudar ou eu iba a cursos para aprender, para poder decir, pero non é o mismo que a que chegue un profesional, que é profesional deso, e diga as cousas, e que nos diga Marisol, que o mellor pode ser tomado incluso con un pouco como ocurrencia, non? Entón, encántame ver que, en fin, como é isto, o que os nenos poden aprender e o que as moitas cousas que a partir de, como se explicaba, de elaborar un xoguete, non? Que teñen que contar 3 ou 4 aí para ver quen pon unha cartulina, negociar co outro que ten a tesoura, etc. E despois hai que poñer tamén o que contén ese xoguete e o que é. Ese é unha aprendizaxe que vai moito máis aló do uso do xoguete ou do uso dun alimento determinado, ou sea, vai moito máis aló. É cambiar absolutamente a mentalidade das persoas e saber que na súa man está, o sea, cambiar o mundo. Ni máis menos cambiar o mundo, porque se existen determinados programas de televisión que non nos gustan, pois é porque hai que nos compre. Se existen determinados produtos que non sei que, pois é que hai que nos compre. Graciñas a todos vos por estar aquí e eu espero que Preescolas na Casa siga, axudade a xuntar forzas, a que sean espirituais, para que isto sea verdade, porque fai falta. E digo unha cousa, Preescolas na Casa naceu por o rural, é certo, con a finalidade que antes nos explicaba, porque agora hai xente que di, demasiada xente, con demasiada responsabilidade, que as súas afirmacións teñen moito peso, por tanto, que Preescolas na Casa é un programa obsoleto. Entón, é moi forte eso, dicir que Preescolas na Casa é un programa obsoleto. É obsoleto se estuviéramos preparando os nenos para ir á escola, como fixemos cando nacemos, non? Pero agora somos unha xente que estamos chegando, ano pasado chegamos a 4.000 familias, que estive moi así, 4.000 nenos no territorio galego, con información de todo tipo, e sobre todo respondendo ás preguntas que a xente se fai, e chegando en moitas circunstancias incluso o urbano, o sea que non é certo que as necesidades no urbano estén cubertas, e desde logo que non está cuberto en ningún sitio. É o tema da paternidade e a maternidade responsable, ao que agora desde Europa viñeron a chamar a parentalidade positiva, que é o exercicio como pais e como nais, en fin, da mellor maneira posible, hai que aprender a ser pai. A ninguén en ningún sitio señan ser, e temos que aprender. E senón, mentres tanto, gastaremos moitos recursos noutras cousas, por non gastalos a tempo, na prevención que estamos falando agora. Bueno, perdón pola extensión. Beneficiarios, pois é gracias ao equipo da Escola Galega de Consumo e sobre todo da xerente do Instituto Galego de Consumo, así como a súa directora da escola, que é Esther, e todo o seu equipo. Sin elas sería imposible. Evidentemente, mesmo que eu estou aquí, falo de Preescolas na Casa, falo dos traballadores que temos en Preescolas na Casa e dos que tuvo ao longo da historia. Porque se chegamos aquí foi gracias àqueles que empezaron daquela maneira, sí? Entón, eu sinto tamén que cando falo de Preescolas na Casa falo de todos eles. É aquí. Sí. Muchísimas gracias por la vuestra asistencia y seguimos trabajando. Eso, muchas gracias.